Boa tarde a todos e a todas. Señores e señoras do Partido Popular, a política é unha cuestión de prioridades. E cos 127 millóns de euros que vostedes teñen previsto gastar para entregarlos ás concesionarias das autovías dos Salnés e do Barbanza, seguramente vostedes poderían atopar moitas outras cousas que solucionar. Neste país se rescataron os bancos, se rescataron as multinacionais e ahora se van a rescatar as privatizadoras das autoestradas. Eso sí, neste país non se rescatan as familias, non se rescatan os traballadores. Na comarca donde temos que convivir con estas dúas infraestructuras, de seguro podíamos darlle un claro exemplo de onde gastar con mellor criterio os 127 millóns de euros. Alguns podían poner, por exemplo, a necesidade de investir no Hospital Comarcal do Barbanza ou do Salnés, que teñen durante anos promesas incumplidas por parte do Partido Popular e que significa que os veciños de esas comarcas temos maior probabilidade de morrer por unha atención que non é o suficientemente de calidade como teñe que ser en outro lugar do país. Hai veciños de segunda neste país tamén o respecto da atención sanitaria. Pero os efectos son moi simples. Por que fai isto o Partido Popular? Porque a secuencia é absolutamente clara e contundente. Primeiro te dou un sobre, logo te adxudico unha obra, e se esta obra ainda por encima non garante os beneficios necesarios, te rescato con carto público. Esa é a realidade. Te rescato porque, ademais, estamos pervertindo a linguaxe. Non estamos falando de rescatar, non estamos falando de peaxes na sombra, estamos falando dun roubo. Dun roubo absolutamente manifesto e claro e moi evidente. Estamos falando de que con dinheiro público se subvenciona a empresas para que sigan esquimando as arcas deste país. E é tan evidente esta realidade, como que entre as empresas que recibirán ese rescate na sombra están empresas implicadas na morte en ambos casos. Eso é a realidade. Pero tamén están os que agora forman parte de Nova Galicia Banco. Polo tanto, rescatamos primeiro a Nova Galicia Banco e agora volvemos a inxestar dinheiro de todos para un negocio redondo de aqueles que financian as campañas do Partido Popular. E todo este proceso gracias a ese mecanismo de colaboración público-privada que non é máis que esquilmar recursos de todos e de todas. E non o dice a Alternativa Galega de Esquerra, o dice o noso Consello de Contas. Queda claro que o mecanismo utilizado é unha auténtica farsa para agochar negocios de cadros que son consentidos por gobernos consentidores como os gobernos do Partido Popular. Hai dous datos que para nós son tremendamente clarificadores. A autovía do Salnés foi entregada a unha empresa concesionaria, a un conxunto de empresas, porque melloraba a oferta económica en 0,67 millóns de euros. Que casualidade que os sobrecostos da obra superasen os 16 millóns de euros, enxaguada ao problema. Todo gracias ao consentimento de gobernos como do Partido Popular. A autovía do Barbanza foi entregada a unha concesionaria porque melloraba a oferta en casi 33,4 millóns de euros, sobrecostes de 28,54, que son agora compensados con estes novos incrementos dos peaxes ocultos. De que estamos a falar? Estamos a falar do roubo perfecto, do roubo de guante blanco, chaqueta e corbata. Ese roubo que significa que cartos públicos que non son utilizados para mellorar a vida das familias son directamente drenados a grandes empresas como Sacyr ou Copasa, que forman parte dos peores páxinas da historia deste país. Ese é o que está pasando con estas infraestructuras. Pero además, cando falamos de investir carto público para que a empresa se lo lleve todo puesto, como este caso, estamos falando de dúas autoestradas, de dúas autovías que teñen serias deficiencias. Porque se supón que eses cartos son para que esas infraestructuras teñan un mínimo de calidade. E se hai que falar da calidade da situación destas autovías, deberíamos de falar como, por exemplo, na autovía do Salnés non se dá solución aos problemas de mobilidade do Salnés, porque únicamente dá solución a dous meses estivais e deixa fora da mobilidade necesaria ao resto da comarca durante o resto do ano. Pero que, ademais, hoxe mesmo están moitos colectivos veciñais demandando que se mellore a situación de aislamento, por exemplo, das comunidades de montes e, por tanto, do acceso de animais a esta autovía que está a provocar accidentes e, en cambio, aí non se inviste un só peso. E cando falamos da autovía de Barbanza, que temos que falar que se fai, porque a nivel infraestructura provocaba mortes de xente de Barbanza cada mes, e se
fai por iso, non por unha iniciativa do Partido Popular. A realidade é que este mesmo ano, esa autovía sufría desprendimentos casi cada mes durante o inverno, que tampouco son solucionados de forma definitiva. Por tanto, se está ben de drenar gastos públicos para os aspectos privados sin solucionar os problemas da xente, nin tan siquera os problemas das infraestructuras que, en teoría, xestiona a empresa privada. Non é peaxe na sombra, é un roubo manifesto dos gobernos de turno. Mais nada do que.